moi grande. E para ela era máis fácil poder prestar atención si podía estar sentada de certas maneiras. E tamén me comentaba, que para ela era máis fácil seguir aquelas clases dos profesores que tiñan un ritmo un pouco máis lento. Porque en moitas ocasións, cando falaban dun tema, ela quería participar, entre que procesaba a información, buscaba a resposta e a oportunidade para poder participar, xa estaban en outro tema e xa estaba perdida. Entón, sí que agradecía, os profesores que levaban un ritmo máis lento. E con isto, o que quero transmitir é a importancia do día a día, do cotiá, das pequenas cousas que imos facendo. Estuvo aquí Carracedo pola mañá e non vou a estenderme moito en isto, non teño moito que aportar, pero, sí que quería mencionalo, sobre todo coa intención de que temos que ser cuidadosos coa linguaxe que utilizamos. Por exemplo, nos medios de comunicación, a veces escoitase falar do autismo como unha enfermidade. Temos que ser conscientes dos termos que usamos, porque a veces, as persoas con autismo escoitan e quedanse con cousas, para eles a veces resulta un lío e xurdenlle certas dudas. Nada, esta era un pouco a idea, os criterios do DSM-5, que os engloban en dúas grandes áreas, de comunicación social e na interacción, e en patróns de comportamento restritivos. Digamos que está afectado ou hai dificultades en todo o que implican as relacións sociais e os patróns restrictivos de comportamento que se refire a veces a estes movimentos particulares que observamos, de dar voltas ás estereotipias, aplaudir, movimentos de mans, a rigidez mental. Tamén está incluído a hipersensibilidade, pero, vos queda aquí na diapositiva, isto sí que é algo no que quería mencionar sin determe excesivamente en isto. E, si diferencia varios graos, é dicir, inda que o termo Asperger é algo que se continúa utilizando, é algo que está moi arraigado, ahora mismo do que se fala, dende os novos manuais, o DSM-5 e a CIE-11, é dun espectro. O Asperger, ahora estaría incluído no trastorno do espectro do autismo. Os manuais dan esta terminoloxía de trastorno na actualidade, pero sí que é certo que cada vez hai máis voces ou máis ecos sobre falar de condición, de como unha maneira de pensar, de procesar ou de ver o mundo dunha forma diferente. Digamos que as persoas con dificultades máis intermitentes ou un menor grado de afectación serían as que están en grado 1 e as con maior grado de afectación serían as que están no grado 3. Os factores que influen, a capacidade cognitiva, o entorno, a idade no que se fai o diagnóstico, o ter intervención ou non, influen moitos factores. Miña experiencia cos centros educativos ven un pouco por dúas bandas. Por unha parte, vale a redundancia, formo parte da unidade de avaliación, diagnóstico e orientacións, e son moitas as familias que chegan á unidade buscando respostas orientadas ou alertadas polos centros educativos, polos profesores. Aí tendes un papel moi importante porque hai un tempo moi valioso, sobre todo a idades tempranas, a idades temperás e cando hai dificultades na linguaxe, é un tempo que é importante non perder, poder buscar respostas ou buscar solucións, intervención e poder intervir. No protocolo de autismo podedes encontrar en un dos anexos un listado
un listado de indicadores, de signos de alerta que vos poden axudar a identificar ou a clarificar a sospeita que podades ter. En todas as etapas. A veces parece que as persoas con autismo, teñen autismo cando son pequenos e cando crecen pois deberían ter menos autismo. E iso non é así. Sí que é certo que cada vez hai máis coñecemento sobre o tema, detéctase antes, pero sí é certo que chegan moitos adultos e adolescentes á unidade de diagnóstico, e a adolescencia é unha etapa moi complexa, onde se dan uns cambios moi importantes e que afectan especialmente as persoas con autismo, porque digamos que as exigencias sociais aumentan, é dicir, pois todo se basea máis na conversación, en compartir intereses ou non. Entón, suelen acompañarse, digamos, problemas de saúde mental, como pode ser a ansiedade, depresión. E nas nenas e mulleres, aquí sí que quería facer, digamos, como unha mención especial, porque, pasan máis desapercibidas. Digamos, cando non hai unha discapacidade intelectual ou non hai unha dificultade no linguaxe, pasan desapercibidas porque tenden a ser como máis pasivas, non chaman moito a atención no aula, digamos que enmascaran un pouco ou disimulan mellor. Entón, aí temos que, ser uns observadores minuciosos, é importante, detectalo tamén. Por outra banda, outra parte da miña experiencia cos centros educativos é a través da unidade de apoio en contextos naturais. Nesta unidade somos nós, as profesionais, as que nos desplazamos, digamos, que as casas dos rapaces, facemos a intervención en contextos naturais, pois na casa, na cafetería que suele ir, ou o dentista que suele acudir, e tamén gracias ao convenio de colaboración coa Consellería, tamén facemos intervención nos centros educativos, sempre que claro que o centro queira, que normalmente suele ser que sí, por eso, que sodes moi generosos en darnos a oportunidade, porque digamos que é un pouco gañar, é beneficioso, digamos, para o centro educativo e para nós, para a familia, é dicir, todo o que se pode observar nun contexto como é a escola, na que se dan moitísimas situacións diferentes, pois é un privilexio poder contar con esa información do alumno. E nada, un dato que en 2021 pudimos dar apoio en 74 centros educativos. E, en este dato non están incluídos todos aqueles centros nos que fomos a dar formación. Solo están contabilizados aqueles que nos coordinamos ou que podíamos entrar nas aulas no tempo de recreo ou aquel que fose máis necesario. Que se debe coñecer dun alumno no espectro do autismo? Cando empezamos a dar clase, resulta que, na nosa aula hai unha persoa que está dentro do espectro. É moi importante coñecer os intereses especiais, os seus gustos, porque, isto vai nos axudar a motivalos con aqueles aprendizaxes que ao mellor para eles son máis gustosos. O nivel de comprensión social, a relación que pode ter con outros compañeiros, aqueles cos que se leva mellor ou aqueles cos que a relación non é tan boa. As alteracións sensoriais, disto falarei máis adiante, pero é moi importante o tema das alteracións sensoriais, porque moitas veces vemos comportamentos ou condutas en alumnos que non acabamos de comprender ou de saber que ocorre,
E moitas veces hai detrás este tipo de alteracións. Danos pistas por dous lados. Por unha parte, aqueles estímulos que a él lle poden poñer máis nervioso, e por outro lado tamén aquelas búsquedas sensoriais que él fai e que lle poden axudar a tranquilizarse. De todas formas, máis adiante retomo o tema. Sinais para poder detectar, digamos, cando está en fase de escalada, esa persoa está encontrándose máis nervioso e poder actuar antes de chegar á explosión, o seu nivel de comunicación. Antes a Asociación Tadega comentaba un pouco todos os materiais que tendes para persoas que necesitan utilizar un comunicador. Que máis hai que ter en conta? A tolerancia á frustración que ten o alumno, a veces, cando están adquirindo aprendizaxes novos ou cando eles realizan algo que lle supón un gran esforzo, saber o nivel de tolerancia á frustración axuda a canto tempo ou a regular un pouco os tempos ou manter o equilibrio para, de novo, non chegar hasta digamos, a non volta atrás, a explosión. Coñecer o seu estilo cognitivo, os puntos fortes, a flexibilidade mental, como se entretén, que deportes coñece. Un punto importante é tamén a información que ese rapaz pode transmitir á súa familia, que en moitas ocasións as familias vense moi perdidas á hora de non saber nin cando teñen exámenes, nin cando teñen deberes, nin se hai unha excursión. Valorar eso para encontrar a mellor maneira de poder transmitir a comunicación é importante. Quen pode dar esa información? Porque senón, con todo o que temos que recabar, acabase o curso e estamos todavía buscando información. Pois a través dos informes, da familia. A familia é unha fonte de información moi valiosa e que axuda á hora de comprender o alumno, outros compañeiros e compañeiras, outros mestres, profesionais externos, outros centros educativos ou entidades, se ven de outro centro. A min esta imaxe gústame moito, digamos que ao mellor xa coñecedes, a metáfora do iceberg. No autismo, digamos que vemos a punta do iceberg ou vemos os síntomas ou aqueles comportamentos como poden ser un alumno que non se queda quieto na clase ou que parece que non está prestando atención, pero detrás e debaixo de todo eso hai unha serie de dificultades que, se comprendemos, vai nos resultar moito máis doado poder acompañalos e proporcionarlles ese apoio. Entón, como vos dicía ao principio, a presentación está un pouco dividida en comprender e apoiar. Esas son un pouco as dúas ideas. As persoas con autismo teñen dificultades na función executiva. Que é isto da función executiva? Está, digamos, é un proceso que se realiza nos lóbulos frontais e que nos axuda a planificar, a organizar e a autorregular a nosa conducta. Como podemos apoiar? Pois con apoios visuais. Poder darlles esa estructura que eles, por si mesmos, pois a veces non son capaces de ordenar. Pois desde axendas, temporizadores, o paso do tempo é algo moi complicado de xestionar para eles. Poder ver as secuencias dunha acción. Recordaba pola secuencia un pouco de ir ao baño, nun colexio no que estábamos practicando o tema do control de esfínteres. Entón, a coidadora, sei que hai como unha especie de
discusión sobre o termo, non sei se o estou utilizando ben coidadora ou non, se non é así, pido disculpas, pero, bueno, estábamos practicando isto e a verdad que a persoa que lle daba apoio en este tipo de habilidades de autonomía no centro era, bueno, maravillosa e moi comprometida, moi motivada. E, bueno, eu fora ali ao centro, quedáramos un pouco o que íbamos a facer, non? Puxéramonos de acordo e a seguinte vez que fun, bueno, ela xa tiña todo montado e fixera detrás de unha secuencia deste estilo como un bolsilliño e iba colocando trociños de chocolate para cada vez que conseguía que a rapaza, bueno, fixera pis no baño, xa non se lle olvidaba nunca sacar o trociño de chocolate porque o tiña aí guardado. Vale, un libro imprescindible que axuda moito a comprender, bueno, explica moi ben todo este tema da estrutura, bueno, o programa Teach, que seguramente moitos de vos xa coñecedes. Aquí estruturan un pouco, digamos, por niveis as diferentes maneiras de estruturar. Por unha banda estaría a estrutura física do entorno, temas de axenda, sistemas de traballo e, bueno, máis información visual que podemos aportar. Vale, aquí son imaxes de estruturas físicas, bueno, igual para... Si encendo os dous pasa algo, hai interferencias para... Sí? A ver, espera, doulle este. Aí, isto. Bueno, para poder... Bueno, este é un exemplo de estrutura. Está claro que nas aulas dos centros, bueno, poder facer esta estrutura é algo complexo, non é viable, non é o tamaño, pero sí se pode adaptar. Logo sale dun colexio no que eu facía intervención. Digamos, estruturar os espacios podese facer a través con mobiliario ou tamén con alfombras, é dicir, poder ver, ter delimitado un espacio de descanso en moitas ocasións. E aquí, digamos que, bueno, un apoio para facer a fila e nas asambleas, sobre todo en infantil, que a veces é tan difícil que se manteñan sentados. Bueno, este sería outra forma de estruturar o espacio que facilitaría ver onde teñen que sentarse. Bueno, os patios ou as clases de educación física. Antes, Alba, bueno, comentaba todo o proxecto de patios inclusivos, de patios alternativos, bueno, que unha pasada todo o que fixeron, todo o traballo que fixeron. Bueno, este en algún centro, bueno, recordar na Estrada, que pintaran ou para axudar a facer zonas máis fáciles de identificar diferentes zonas. Pois había unha zona que pintaran para xogar ao fútbol chapas, entón, como eu podía entrar e coñecer un pouco isto, antes practicábamos este tipo de xogos na casa, coa familia, co irmán, para que despois este rapaz, unha vez chegaba ao patio, supese como xogar cos compañeiros, nunha situación un pouco máis caótica, non tan fácil como na casa. Primeiro practicábamos así e despois podíamos practicalo no patio. E, bueno, pois para poder tirar a canasta, diferentes formas de estruturar. Aquí, bueno, axendas. Este colexio, que a verdad que a tutora era unha tutora moi implicada, que se formou, que ademais era a primeira vez que tiña a un alumno con autismo na súa clase. Era un alumno con moitas dificultades, que necesitaba un apoio moi intenso. Como vedes, bueno, utilizaba un comunicador que tiñan sempre a man para que o puidese utilizar. Aquí colocaban as tarefas diarias.
Nesta clase, pola foto anterior que veíades que é un pouco imposible unha aula estrutural así con tantas zonas, aquí, neste colegio, bueno, estaban sentados como en un, moi cerca da profesora. Neste lado non tiña ningún compañeiro, e neste lado si había unha compañeira moi tranquila bueno, que se levaban moi ben bueno, se coñecían xa de infantil, estaban xuntas. Cerca da porta tiñan unha xenda estilo aquela de alá, non era exactamente esa, pero como zona de transición. Aquí eran as actividades de cada, digamos, de cada hora, na xenda que estaba cerca da porta veíanse as actividades do día, cando tiña que cambiar de clase ou cando cambiaba de profesora. E logo na parte de atrás tiñan unha especie de alfombra, digamos, con materiais máis de descanso, que lle axudaban, porque, bueno, nos centros educativos é moito tempo que se pasa, son 5 horas, e 5 horas que a veces é moi complexo a aguantar todo ese tempo sentados, concentrados. Entón, bueno, iban un pouco compaginando os tempos de traballo, de descanso, e foronse aumentando pouco a pouco, e, bueno, cando precisaba, pois iba á zona de atrás e podía, pois esta era unha rapaza moi sensorial, tiña, bueno, pois diferentes texturas que a ela lle gustaba tocar, diferentes materiais que lle axudaban a tranquilizarse. Vale. Esta era neste mesmo colexio, este era o sistema de traballo. Entón, elas, na súa mesa, detrás, tiña colocado, digamos, como as bandexas, porque o espacio non era moito, entón, entre a titora e eu estuvimos vendo a mellor forma de poder organizar o espazo na aula. Entón, detrás tiñan as bandexas e, por exemplo, nesa agenda que tiña con velcro na súa mesa, pois, tócame a bandexa vermella. Pois nada, isto permitía tamén que a rapaza se levantase un pouco da súa silla, fora pola bandexa vermella, volverase a sentar e traballara de forma autónoma. E aquí vese, deste lado, a bandexa determinada. A veces para eles é complicado con este sistema non, pero é difícil saber cando rematan de facer algo, hasta cando se estende no tempo. Esta estructura, digamos, que permite, bueno, pois para eles saber, vale, pois cando isto está aquí vacío, teño todo completado, vale, paso a acabado, bueno, a X de se acabou. Outros exemplos, digamos, para alumnos con menos que teñen unha boa lectura ou con menos, digamos, necesidades de apoio. Bueno, isto de menos necesidades de apoio teño unha controversia ahora de decirlo, non sei como, porque depende o momento da vida, é dicir, bueno, é moi relativo, de máis ou menos necesidades de apoio, en que sentido ou en que hai. Pero para entendernos, digamos, as persoas diagnosticadas con autismo grado 1, ou que teñen lectura, ou que teñen, digamos, un maior funcionamento. Bueno, digamos que está como un pouco mezclado, non? Aquí un pouco as instruccións que teñen que facer na clase, bueno, ir poñendo o tic para saber o que me queda, cando termino, cando se acaba a hora. E máis información visual, digamos, non? Pois o mellor para a clase de educación física, que pode resultar complexa, porque digamos que bueno, é máis desestruturada, están todos facendo xogos, a veces no pabillón, e que o sonido pode resultar agobiante para algunhas persoas. Máis información visual, os pasos, para poder facer un exame. A min, eu cando fago un apoio visual, axúdame pensar
como se estuvese montando un moble ou como se estuvera facendo unha receita de cociña. Digamos, hai que pensar así en esos pasos para poder poñerlos e que eles podan ir organizando. E isto, sobre todo, o que lles dá tamén é maior autonomía, e non ter que estar preguntando constantemente que o que teñen que facer ou que o que non teñen que facer, ou simplemente estar perdidos e porque non se atreven non decir nada. Entón, isto que axuda é a hora de ser máis autónomos, poder organizar apuntes en diferentes cores de carpetas ou de libretas, e arriba, digamos que son exemplos de caixas Teach, digamos que axudan a ver facilmente, vale, pois canto me queda da tarefa que teño que facer e cando se acaba. Digamos que o concepto de empezar e terminar xa está incluído na propia actividade. Vale, as dificultades na motivación social, na teoría da mente. Eu puxen aquí este cadro, este de aquí, que, bueno, non sei se o vedes moi ben todos, pero digamos que a escena é unha partida de cartas. Aquí esta persoa, bueno, pois parece que se guardou 2 ases na manga, que está facendo trampas. Parece que elas sospeitan algo, estánse mirando, como que, pois aquí. E esta persoa, bueno, o que lle vai a pasar é que probablemente perda os cartos que ten aquí, porque non se está enterando do que está pasando. As persoas con autismo ocorrelles un pouco isto. Todas estas sinais, miradas, xestos, que non os captamos en cuestión de segundos, que é rapidísimo e nin siquiera temos que procesarlo, a eles costalle máis. E hai que explicarlo de maneira explícita, como un aprendizaxe, como calquera outro, como cando estás aprendendo a dividir. Vale, bueno. Como podemos apoiar? Pois, sobre todo, como os comentaba, explicando todas estas habilidades sociais de maneira explícita, intermediando no xogo. Eso é importante, ademais xurden moitos conflictos porque a veces non se entenden as normas ou de repente é que realmente os momentos de xogo son moi complexos. Eu recordo ir nun patio, en primeiro lugar este neno, cando sonaba o timbre para poder sair ao patio, digamos que, bueno, creo que a ver se sou capaz de meter. Cando sonaba o timbre para ir ao patio, este rapaz, bueno, xa tardaba porque tiña que, por estas dificultades en organizar, tiña que abrir a mochila, sacar a merenda, a ver se collía a cazadora ou se non a collía, como collía, en que man poñía cada cousa. Entón, bueno, cando se daba conta, todos os compañeiros estaban fora. E despois, unha vez ele estaba no patio, non sabía buscar. Entón, el quedábase, bueno, pois no primeiro sitio que encontraba, se os compañeiros o atopaban ben, e se non, aí se quedaba no patio el solo. Entón, bueno, tuvimos que practicar primeiro como buscar, que zonas ou en que zonas, e ademais os seus compañeiros solíanse poñer sempre na mesma zona do patio. Entón, o que fixemos é como, bueno, que agora, se algo bo truxo o COVID, foi o tema de un pouco zonificar ou facer zonas nos patios e manter dunha maneira un pouco máis ordenadas os tempos de entrada e de salida. Entón, bueno, necesitan ese apoio, que haya unha persoa de referencia ou mesmo un compañeiro de referencia que lle poda botar unha man. Bueno, pois agora o mellor esperalo e poder sair os dous xuntos. Entón eu xa levote onde estamos todos. É importante. Nada, aquí puxen uns libros que poden axudar
E aquí vemos exemplos de historias sociais, de como poder explicarlles esas aprendizaxes que un pouco nós ou as persoas que non estamos no espectro do autismo, de maneira implícita ou por observación, imitando, aprendemos. Eles necesitan que sexamos, bueno, perdón polas patadas que me tocou galego, pero bueno, necesitan que vayamos de forma, digamos, concreta, non? Por exemplo, como preguntar na clase o que non entendo? Pois a profesora en clase explica a lección, a veces non entendo as cousas que di e póñome nervioso. Cando me poño nervioso fago cousas que non están ben. Cando fago cousas que non están ben, a profesora enfádase comigo. Como vedes aquí tamén vanse facendo referencias ás emocións que pode causarlle a outra persoa. É mellor que pregunte o que non entendo, así quedarei máis tranquilo. A profesora explicarame as cousas para que as comprenda, quedará contenta comigo. Despois, bueno, outro exemplo de como se saluda. Fai pouco chegaba á unidade de diagnóstico, bueno, un adulto. Entón, bueno, estábamos falando das habilidades sociais, das dificultades que atoparas. E explicábame que el só saludaba as persoas a primeira vez que as veía. Porque el entendía este saludo como, digamos, que era facerlle entender a outra persoa como que todo iba ben, como que iba de bo rollo. Entón xa o facía a primeira vez, o resto das veces que veía a mesma persoa xa non a saludaba, porque xa seguían de bo rollo, xa non era necesario. Esa era un pouco, bueno, pois a súa lógica, e non era consciente de que, claro, de que o mellor os demais, cando saludaban unha vez e xa non os volvía a saludar máis, pois podían pensar que estaba sendo un maleducado, un borde, e para ele eso era o sentido do saludo. E, bueno, pola súa lógica, pois certa razón pode chegar a ter. Bueno, estes son exemplos tamén de conversacións en forma de historieta que axudan a ver un pouco estas cousas, non? Neste caso, pois é un rapaz, bueno, que suele baixarse os pantalóns. Entón, o que poden pensar as compañeiras se o fai. E se o mandan facer tamén, o que poden pensar os outros. Ocurríame cun rapaz que o que facía no patio non era baixarse os pantalóns, pero o que facía era ir a abrazar a aquelas persoas que, sobre todo, facía coas profesoras, porque lles gustaba o mellor o tacto da súa chaqueta, e cando el veía alguén que podía levar un tacto que lle gustara, entón corría a abrazala. Claro, que pasa con isto? Ao mellor con menos idade, con 7 anos, con 8, bueno, pois pode resultar gracioso ou ten rura, non? Pero cando un va crecendo, ten que entender que non se pode ir por aí abrazando ao primeiro que vemos porque me gusta moito como é o tacto da súa chaqueta. Isto sería unha forma, o mellor, de poder explicarlle pois este tipo de accións ou de condutas porque non se poden levar a cabo. Bueno, máis exemplos, non? De apoios visuais para cambiar cromos, para xogar o pañuelo. E aquí, bueno, inda que tendes o maravilloso proxecto explicado de Alba, o libro de Patios e Parques Dinámicos, que sí que é certo que é, digamos, dirixido a alumnos máis pequenos, é un libro máis infantil, o mellor para... Bueno, a ver se me deixa volver a conectar en breve. O mellor para alumnos de secundaria, este libro non é o máis adecuado, pero sí para alumnos de infantil ou de primaria.
Vamos a ver. Sí, ahora vai. Sí, a min apareceme unha pestaña en riba que pon volver a conectar. Vale. Dificultades tamén a nivel semántico e pragmático a hora de comprender metáforas, frases feitas, dobles sentidos, que son moi literais. E a veces tomámolo como unha que o fan aposta, como unha burla ou como, pero na maioría das ocasións realmente é porque non están comprendendo moi ben o significado do que están dicindo ou do que nós lle estamos dicindo a eles. Vale, bueno, exemplos de como poder explicar, bueno, frases con doble sentido. Outra das dificultades nas persoas con autismo, digamos que é unha coherencia central débil, que é isto da coherencia central. Digamos que é a capacidade para ver o global. Nós temos esa capacidade de ver o global e eles, por un lado, bueno, pois pode ser algo positivo, teñen a capacidade de ver o detalle, pero isto é un prexuizo pois de darlle un significado en todo. Non, por exemplo, neste tipo de test, eles seguramente encontrarían antes que nós, os neurotípicos, a figura escondida, porque nós tendemos a ver o global, eles son mellores vendo o detalle. Como apoiar na aula ou en que se traduce estas dificultades nas aulas? No tema dos enunciados. Cando poñemos un enunciado enorme no que hai varias instruccións